Ben, o texto que vou ler trátase dun poema de Luisa Villalta, titulado Rota interior do ollo, publicado nunha edición non venal no ano 1995 en Lisboa, polas edições Tema. Trátase dun poema inspirado nunha fórmula máxica pompeiana que di así: Sator, Arepo, Tenet, ópera, rotas. Sator. Da cegueira circular que se perde na espesura, veño como con gritos dormidos entre as mans. En cada célula unha pequena conciencia ponse de pé, cando o pincel do desexo carexa a miña forma, e lle labra un sitio inédito no mundo. Pergunto, como sería todo antes, como será despois de min? Un ponto cego que só diante do ollo se me abre. Arepo. Abre o teu beizo para achuchar a sombra e desnudar con cuidado a superficie do obxeto. Ámao na medida en que fica frente a ti, recoñecéndote como a si mesmo na distancia, co seu cuarto de lúa crecente a tecer home. Que misterio a remota intimidade da luz, en dous corpos que se esperan desde sempre para Tenet, para sempre romper as paredes lamentáveis e sosterse sobre as ondas, percorrer o inferno e levalo ao paraíso, a través das espirais sobrecollidas, manter a órbita engastada no ollo do universo, deslumbrados, palpar nas nosas carnes o froito do que somos e facelo que se faga moito máis, o sexo aberto, a mil visións, a chaga desangrando o ter vivido. Ópera. O ter vivido queda na explosión como un aroma, salta a risa e multiplícase por todo o corpo, cubríndonos de estrelas espantadas polo touro, minguante que se achega no segredo da morte. Desunimos as mans ocupadas en perdernos, xa somos a distancia que non nos necesita, porque sabemos a flor que nos mira desde o olvido. Rotas. Desde o olvido veño con pasos de pincel e de palabras para inscrever entre os meus xenes a tua ausencia. Un obxeto deixou rodar o seu peso entre o tumulto e eu mesma me vin mirarme a min que me miraba no asombroso espello que é o ollo desta terra. A soidade sabe como será despois de coñecerte, unha espesura rota a procurarte na cegueira.